presidente estadounidense cualifica a España de aliado terrible por non dedicar o 5% do PIB ao gasto en defensa e ordena cortar de raíz todo o comercio co país. Mentres, sucédense novos ataques a institucións políticas e religiosas de Irán e novas represalias do réxime. As bolsas mundiais, entre elas a española, pechan con perdas. Galicia vai manter os fondos agrarios da política agraria común a partir de 2028. Un dos compromisos que lle trasladou o comisario de Agricultura da Unión Europea o presidente da Xunta durante o seu encontro en Bruxelas. Tamén se van reforzar os controis aos produtos procedentes do Mercosur. Loito no país polo falecemento do xornalista galego Fernando Ónega, referente do xornalismo político español. Director de prensa e voceiro de presidencia do goberno de Adolfo Suárez, Ónega desenvolveu a súa carreira profesional en numerosos medios de comunicación, entre eles esta casa, onde foi colaborador da Radio Galega e da Televisión de Galicia. Comezamos, boas noites. A guerra en Oriente Próximo entra no seu cuarto día con novos ataques estadounidenses e israelís aos centros de poder político e relixioso de Irán. As réplicas do réxime teocrático centráronse nas instalacións industriais de varios países do Golfo. A Media Lúa Vermella estima en case 800 os iranianos mortos polos bombardeos. Israel asume todo o protagonismo no cuarto día da guerra contra Irán. Este martes atacou 3 aeroportos no país, incluído un en Teherán. A aviación hebrea tamén bombardeou o edificio na cidade santa de Qom, onde se reunían os clérigos que deben elixir o sucesor do Ayatollah Khamenei. Desde o inicio do conflito, o exército israelí lanzou máis de 1000 incursións aéreas contra Irán. A Media Lúa Vermella estima que xa van case 800 mortos no país. Este martes soterraron as 165 cativas da escola de Minab, bombardeada no primeiro día do conflito. A ONU pediu que se investigue o ataque como un posible crime de guerra. As réplicas iranianas alcanzaron nas últimas horas obxectivos estadounidenses ou británicos en 7 países da rexión, como esta zona industrial de Fujairah, nos Emiratos Árabes. Algúns dos seus mísiles lograron burlar tamén o escudo defensivo israelí, que xa contabiliza 10 cidadáns mortos. O Reino Unido anunciou o envío a Chipre de helicópteros e dun destructor tralo ataque iraniano a unha das súas bases na illa. Sumaránse aos reforzos gregos que xa están en camiño e aos anunciados tamén por Francia. Donald Trump xustificou este martes a guerra con novos argumentos. Eles ían atacar primeiro, dixo. O primeiro ministro israelí Benjamín Netanyahu asegura que van atacar aínda con máis forza tanto Irán como ao Líbano, onde voou polos aires o fráxil alto fogo en vigor desde hai algo máis dun ano. Esa, a do Líbano, é a nova fronte que se abre nestas últimas horas de conflito. Israel volveu bombardear a súa capital e as súas tropas cruzaron unha vez máis a fronteira para repeler os ataques das milicias proiranianas. En Beirut está Marcos Méndez. Si Hezbollah volveu a atacar hoxe o norte de Israel e fala xa de guerra total contra o veciño do sur. Pola súa banda, Israel leva bombardeando todo o día o sur do Líbano e tamén avanzando por terra. De feito, a milicia chía asegura ter alcanzado alo menos 2 tanques israelíes en solo libanés. A primeira hora desta tarde, Israel bombardeou o sur desta capital de Beirut sen ter emitido avisos de evacuación e son xa casi 60.000 os desplazados que foxen deses ataques. No noso camiño dende o aeroporto hai tan só unhas horas podemos ver ringleiras infinitas de coches con familias enteiras en busca dun lugar seguro. Mentres, na Casa Branca, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, recibiu o chanceler de Alemanha, Friedrich Merz. Din estar de acordo con forzar un cambio de réxime en Irán. Argemino. Así é, o presidente de Estados Unidos e o líder da primeira economía de Europa dixeron estar en sintonía. Friedrich Merz declarou que había que quitar do medio ao terrible réxime iraniano e Donald Trump rexeitou as acusacións de que foi Israel o que o convenceu para ir á guerra, como suxeriu o secretario de Estado Marco Rubio. Doutra banda, Trump tivo moi duras palabras para o goberno de España, que se negou a deixar aos estadounidenses as bases de Rota e Morón no seu ataque a Irán. Dixo que España é un aliado terrible que el podía usar as bases se quixese e barallou cortar todos os acordos comerciais con o noso país. Some of the European, like Spain, has been terrible. In fact, I told Scott to cut off all dealings with Spain. Spain, first of all, it started when every European nation, at my request, paid 5%, which they should be doing. And everybody was enthusiastic about it, Germany, everybody. And Spain didn't do it. And now Spain
actually said that we can't use their bases, and that's all right. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it. A reacción do Goberno non se fixo esperar. Desde a Moncloa dinlle a Donald Trump que se quere revisar a relación comercial con España deberá respectar os acordos entre a Unión Europea e os Estados Unidos. O Goberno asegura ter recursos para paliar os posibles impactos e axudar os sectores prexudicados. A parte do comercio, o Executivo tamén se define como un socio clave da OTAN na defensa de Europa. Pedro Sánchez dará mañá, ás 9 da mañá, unha declaración institucional para analizar a escalada en Oriente Próximo. A través dun chío, o líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, lembroulle aos aliados que España é moito máis que un mal goberno e pediulle respecto ao noso país. O presidente do PP cualificou de irresponsable a política exterior do goberno e sinalou que a súa frivolidade ten consecuencias. Tamén acusou a Pedro Sánchez de prexudicar os intereses dos españois fronte a un réxime iraniano e criticou que se intenten gañar votos á conta de arriscar a seguridade de España. España queda soa tamén a nivel europeo. O presidente francés reiterou a súa alianza con outros países, entre os que están o Reino Unido e a propia Alemaña. Nunha mensaxe á nación, Emmanuel Macron anunciou o envío de portaavións de propulsión nuclear Charles de Gaulle ao Mediterráneo e propón a creación dunha alianza internacional para asegurar o tráfico marítimo tras o peche do Estreito de Hormuz. Macron advirte que o conflito de Irán, que se está estendendo pola rexión, pode ter graves consecuencias para a paz e a seguridade. E comezan a chegar os primeiros españois evacuados de Oriente Próximo. O aeroporto de Barajas foi escenario de reencontro cos familiares. Neste primeiro voo repatriáronse uns 170 cidadáns españois. As autoridades calculan que hai alrededor de 30.000 atrapados na zona de conflito. Ha sido difícil, estamos súper agradecidos de haber llegado y agradecemos mucho a la gente que se ha quedado y no ha tenido la suerte que hemos tenido nosotros de llegar. Y solo esperamos que puedan venir pronto y que haya paz. Necesitamos paz. ¿Cómo ha sido el proceso de...? Ha sido duro, pero ya estamos aquí. O conflito tamén afecta a bolsa española, que hoxe abriu cunha nova baixa e perdas do 1,54%. A escalada de tensión en Oriente Medio fixo que subise o prezo do crudo de Brent máis dun 3% e do gas, que se dispara un 25%. As subas vanse notar de xeito inmediato nas estacións de servizo, onde se estima que o litro de gasolina subirá esta semana uns 12 céntimos. Eses efectos que se deixaron notar nas bolsas tamén están xa nas estacións de servizo. Conectamos en directo cunha delas, ali está Patricia Vilar. Sí, o barril de Brent, de referencia en Europa, por riba dos $80, anticipa, segundo os expertos, unha suba dos prezos dos combustibles que vai depender, entre outros moitos factores, da duración do conflicto, aínda que nos últimos días xa se nota esa tendencia a alza dende a OCU, que o encarezamento do cru aínda non se trasladou de xeito significativo que pagamos polos combustibles, pero que a situación, se sigue así, nuns días poderíamos ver como se encarecen os combustibles entre 8 e 10 céntimos. Se sigue así a situación, lembran que cando foi a guerra de Ucraína, estas subas nos prezos dos carburantes tardaron en chegar uns 10 días aproximadamente. Daquela, no peor da crise enerxética, tanto o gasoil como a gasolina chegaron a superar a barreira dos €2. Non se fala doutra cousa en estacións de servizo como esta, das posibles subas, e son moitos os que aproveitan para encher o depósito polo que poida pasar nos próximos días cos prezos. Grazas, Patricia. Máis asuntos deste martes, onde estamos pendentes da visita do presidente da Xunta a Bruxelas. O comisario de Agricultura da Unión Europea aseguroulle a Alfonso Rueda que se van manter os fondos para o agro a partir de 2028 e que se vai reforzar os controis aos produtos procedentes do Mercosur. Ana Carpintero, Bruxelas. Alfonso Rueda di que sae tranquilo da reunión que mantivo esta tarde en Bruxelas con Christoph Hansen para trasladarlle a postura de Galicia ante o Tratado da Unión Europea co Mercosur e a nova política agraria europea. O presidente da Xunta convidou o comisario a visitar Galicia para que coñeza de primeira man como se investiron os fondos europeos na modernización do noso agro. Convite que o máximo responsable europeo de Agricultura aceptou.
Os fondos europeos son imprescindibles para manter con vida o rural, di Alfonso Rueda, que lle agradece ao comisario de Agricultura o seu compromiso de manter o presuposto da PAC no próximo período financeiro 2028-2034. Yo me voy tranquilo en el sentido de que si la cifra ahora mismo está en el 95% y la idea es intentar llegar al 100%, lógicamente eso es una tranquilidad respecto a lo que se nos venía diciendo. O presidente reclama ademais que eses fondos se xestionen dende as comunidades autónomas como ata agora. Creo que la gestión por las regiones, por las comunidades autónomas en España, de los fondos europeos en general, pero especialmente los fondos agrarios, se ha revelado durante estos años muchísimo más eficaz. Sobre o acordo co Mercosur, Rueda di que o comisario asegura que se protexerán os produtos agrarios europeos. Van a aumentar las inspecciones y los inspectores de la Unión Europea para asegurar todo esto, tanto, insisto, en origen como en las fronteras de la Unión Europea, y también nos transmitió, y estoy totalmente de acuerdo, en que esto es una labor de los Estados miembros. O presidente lembra que hai un mes a Xunta aprobou medidas para redobrar as inspeccións dos produtos agrarios que entran en Galicia. Hoxe coñecemos os datos do paro do mes de febreiro. No conxunto do país subiu lixeiramente en 3.500 persoas, un 0,1%. No último ano, con todo, o paro reduciuse en case un 6% e deixa a cifra máis baixa para un mes de febreiro dende o ano 2008. Tamén se creou emprego, con máis de 97.000 novos cotizantes. O número de afiliados supera os 21.670.000. O Goberno di que en cuestión de semanas España chegará aos 22 millóns de ocupados e falan de datos extraordinarios. Hay que remontarse a 2018 para encontrar un número de parados registrados tan bajo como este y obviamente en un escenario de récords de afiliación. Nunca hemos tenido tanta gente trabajando. En Galicia, os datos do último ano tamén son bons, cunha baixada do paro do 4%, a pesar de que en febreiro houve unha pequena suba do 0,7%. Canto á Seguridade Social, aquí aumentaron as afiliacións o mes pasado máis de 4.400 e destacan a construción ou o sector primario como os ámbitos onde máis emprego se creou. Hai máis de 1.088.000 traballadores cotizando na nosa comunidade. O mellor febreiro da serie histórica, o que é o mesmo. 5.000 personas, en torno a un 4% menos nas listas de desemprego. Descendo o desemprego nas 4 provincias, en canto aos sectores, a construción, o sector primario e tamén a industria son os sectores que máis puxan polo emprego. Detido un exalto cargo do Ministerio para a Transición Ecolóxica por aceptar comisións a cambio de autorizar proxectos de enerxías renovables. Trátase do que fora subdirector de avaliación ambiental con Teresa Rivera. Segundo a Garda Civil, emitiu informes irregulares para favorecer a instalación de parques eólicos e solares. Canda el, hai outras 5 persoas detidas, rexistráronse as sedes da empresa Forestalia en Madrid e Zaragoza. En novidades na investigación sobre o accidente mortal de Adamuza, a Garda Civil sospeita que os informes que achegou o Adif sobre as soldaduras da vía poden estar manipulados. É o que se recolle nun informe entregado no xulgado que leva o caso. A Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios alertar os axentes de incongruencias e tamén de dúbidas sobre as sinaturas que figuran nos documentos sobre as soldaduras da vía. A rotura dunha desas unións é a principal hipótese do accidente en que perderon a vida 46 persoas. Seguimos falando do transporte por tren. Renfe anunciou esta tarde a creación dunha empresa de autobuses propia para alixeirar a resposta cando se producen cortes e incidencias que afecten a circulación ferroviaria. Xoel. Si, a compañía pública dá deste xeito o paso de estacións como estas de tren ás estacións de autobuses coa creación desa nova compañía que vai ter unha frota de entre 50 e 100 autocares. O 49% do seu capital vai estar controlado directamente por Renfe, o restante 51 estará en mans dun socio especializado no sector do transporte con autocares. A licitación pública, de feito, xa foi aprobada para atopar a ese novo socio. O obxectivo de Renfe non é outro co de tentar manter unha frota estable de vehículos e tamén contar con condutores suficientes para ofrecer unha resposta áxil no caso de que se produzan incidencias, por exemplo, por obras ou por cortes na circulación. Renfe ten previsto deste xeito chegar a forrar uns 13 millóns de euros cada ano. Grazas, Xoel. A senadora do PP, Marimar Blanco, criticou esta tarde a política penitenciaria do Goberno cos presos de ETA e acusou o ministro de Interior de retorcer a lei para deixalos impunes. Grande Marlasca defendeu que os terceiros graos a etarras concédense sempre baixo o control xudicial.
Se está aplicando una política penitenciaria encaminada a vaciar las cárceles de terroristas, porque Bildu ordena, el Partido Nacionalista Vasco acata y su partido ejecuta. Lo que está pasando no es ni convivencia, ni normalización, ni todas estas cosas que a ustedes les encanta decir. Lo que está ocurriendo es una amnistía encubierta. La verdad y la dignidad de la justicia de las víctimas no se realiza mintiendo a las víctimas y a la sociedad. Si están concedidos esos terceros grados y son firmes, en ese sentido es porque la autoridad judicial ha visto y ha observado que los requisitos legales se han cumplimentado. A popular María Guardiola tentou achegarse a Vox no debate de investidura para a reelección como presidenta da Junta de Extremadura. Guardiola lembrou que non conta co apoio de Vox, pero gabouse das medidas impulsadas durante o seu mandato en conxunto. Tras semanas de negociacións sen acordo e ca dirección nacional de ambos partidos participando activamente nas conversas, mañá será un momento da votación. Guardiola, gañadora das eleccións, precisa maioría absoluta para ser investida. De non acadala, bastaría a maioría simple nun pleno que se celebraría este venres. Y yo no voy a regodearme en la diferencia, sino a centrarme en lo que nos une. Hay muchas cosas en las que coincidimos, otras en las que no, porque evidentemente no somos el mismo partido. Cada uno defendemos con pasión nuestros programas, pero no somos incompatibles, no hay un muro entre nosotros. Aínda en Extremadura, David Sánchez cobrou máis de 340.000 euros da Deputación de Badaxoz en 9 anos, segundo o propio organismo provincial recoñeceu a Audiencia Provincial Pacense. O irmán de Pedro Sánchez cobrou o salario máis elevado da Deputación en 2024, cando xa estaba sendo investigado por un presunto enchufe na entidade. De volta en Galicia, estamos agora na Coruña, onde xulgan un matrimonio acusado de ter un ancián de 81 anos pechado baixo chave, atado de pés e mans á cama en condicións insalubres. Usted y su esposa mantuvieron a su padre confinado en el interior de una habitación de esa vivienda. ¿No es verdad esto? ¿No llegaron ustedes a atarlo de pies y manos en alguna ocasión? ¿Colocaron ustedes candados en las puertas? En la puerta de la habitación de él, sí, por las noches. Nos na nosa casa temos unhas escaleiras, entonces claro, teníamos moito medo de que el caera por as escaleras e se matara, lógicamente. O Ministerio Público tamén os acusa de manter o ancián de 81 anos en condicións precarias e insalubres, dándolle cueiros para que fixese as súas necesidades e non ofrecéndolle comida nin bebida durante o día ou só unha vez en pequenas cantidades. É todo mentira. Esta persona está atada de pés e manos. Como fala sempre ca miña veciña, que está aí de testigo? Como fala ca miña veciña? Olle, pide auga. Uns feitos ben distintos aos que relatou a propia vítima. ¿A usted le encerraron en la habitación? Sí, señor. ¿Sus hijas estaban al tanto de esta situación? No podía estar al tanto porque cuando ella me llamaba a mí, recogía a ella. Tenía miedo yo también. ¿Tenía miedo de su hijo y de su nuera? Sí, señor. Os investigados enfróntanse a 10 anos de cadea. E temos que falar de 5 mortos e un desaparecido ao colapsar unha pasarela na praia do Bocal, en Santander. As vítimas son 5 mozas e un mozo de entre 20 e 25 anos que pertencían ao mesmo instituto e que estaban facendo unha ruta costeira. Ademais, unha persoa foi rescatada do mar e atendida no lugar por hipotermia, a única supervivente da traxedia. Polo momento, descoñécense as causas do colapso, como explica a alcaldesa de Santander. Me he puesto en contacto con el secretario de Estado, está viniendo, cosa que agradezco. Todo el mundo sabe que es una pasarela o unas instalaciones que Costas habilitó y como él está viniendo y le corresponde a él hacer las declaraciones oportunas y además debemos de dar datos certeros. 9 e 19 minutos, cada vez somos máis conscientes do enganche que temos co móvil e sobre todo dos prexuizos que supón tanta pantalla, tanta conexión e cada vez menos privacidade. Por iso, hai que envolver voluntariamente a dispositivos sen conexión a internet. Nestes tempos, seríamos capaces de estar 24 horas en móvil? No, te diré que no. Podría estar sin móvil 24 horas. Sí, no, yo creo que yo no sí. a nadie. Es que tú. Sí. Sí, puede ser. No. Con todo, hay quien busca fórmulas de desconexión. Estudio e intento apagar el móvil o meterlo debajo del escritorio. En verán sí, sobre todo si, por exemplo, estamos na playa ou así, de feito
Elas baixan á playa e baixan sin móvil. Sempre queda a opción do modo avión ou os chamados móviles sénior. A xente maior o que máis demanda é este tipo de teléfonos que non teñen conexión a internet. É moi pouquiña xente decántase por este tipo de móviles, de feito xa vedes que temos un lineal moi reducido. Porque quen máis quen menos recoñece que hoxe por hoxe todo joven, hasta niños, tengo una niña pequeña y ya la ves que maneja el teléfono, que coge, abre aquí, cierra allí. Estar conectado coa xente é importante para min. Eu teño dependencia do móvil, sí. Entre tanta conectividade, aparecen xa teléfonos que tratan de frear o consumo compulsivo de contido sin renunciar á tecnoloxía. E dun extremo ao outro, dos móviles en internet a lentes de inteligencia artificial e reloxos intelixentes para copiar nun exame. Escolleron un opositor nas probas MIR celebradas a finais do mes de xaneiro en Santiago. O Ministerio de Sanidade confirmou a expulsión do candidato deste proceso que acumula numerosas reclamacións. Desde a Asociación MIR España reclaman unha auditoría para determinar se efectivamente copiaron ou non as persoas que obtiveron esas cualificacións. Que farían vostedes, ou que fan, cando as polas dun árbore do veciño invaden a súa propiedade? Hoxe tentamos resolver un asunto que pode ser fonte de conflito e que ven moi a conta estes días pola poda e porque todos estamos amañando o xardín. 2 metros no caso das árbores altas e 50 centímetros pras baixas ou arbustos. É a distancia mínima que establece o Código Civil respecto á propiedade lindeira, aínda que pode ser superior se así o determina o Concello. Hay algún pino que ya llevan muchísimos años y están los bordes. Puede el propietario que ve que se ha plantado un árbol o un arbusto a menor distancia puede solicitar que se arranquen. Esas son as ramas as que invaden a nosa propiedade. Particular xa falamos con el e non nos fai caso, dicen que pode haber problemas se lle corto as ramas dele, entonces non lles corto, están así daquela maneira, silvas de todo. En ese caso puede iniciar una acción judicial a fin de solicitar precisamente que se condene a ese propietario del árbol a cortar las ramas. Pero non podemos cortalas nós, o igual que tampouco poderíamos recoller o froito das árbores aínda que caian na nosa propiedade. Los frutos siguen perteneciendo al dueño del árbol y el dueño del árbol tendría que solicitar permiso, que tendría que ser concedido para la recogida. No, pues la fruta ya la tengo apartada para que no caiga. A situación muda no caso das raíces. Una de las pocas circunstancias que permite al propietario que ve invadido su terreno por las raíces del árbol ajeno actuar por su cuenta sin necesidad de acudir a la justicia ni demás. Simplemente lo que puede hacer es cortar las raíces. Antes un equilibrio, ¿no? para respetar esa zona de propiedad privada, digamos. Non facelo, ademais de problemas de convivencia, pode levarnos ao xulgado en aqueles concellos que teñan normativa específica, tamén pode ser motivo de sanción. A lameira en que a chuvia converteu as leiras da gaditana Xerez da Fronteira segue a ser unha trampa para o gando. Este é o momento en que Garda Civil, bombeiros e propietario logran salvar a vida dunha vaca agoniante atrapada desde había 3 días na lama, nun lugar de acceso complicado. O aviso deu nun sendeirista e axiña acudiron os axentes do Seprona de Ubrique que, con pás e cordas, culminaron o rescate con éxito. O animal xa está a salvo na súa corte. E esta que ven é a lúa de Verme, a primeira lúa chea de marzo e derradeira xa do inverno. O fenómeno comezou ao mediodía, pero aínda é visible nos ceos de Galicia esta noite, grazas a que prácticamente non hai nubosidade. O nume da lúa de Verme ven dos nativos americanos que observaron que co dexeo, época en que aparece esta lúa, os vermes volven a aparecer na terra atraendo as aves migratorias e recomezando o ciclo da vida. Esta lúa coincidiu o mesmo día cun eclipse lunar total que xerou na súa última fase unha espectacular lúa de sangue. Ambos foron visibles ao mediodía, hora galega, en grandes áreas de América, Océano Pacífico, Asia e Oceanía, pero non en Galicia nin no resto de Europa. Aquí era de día. O ton escarlata provoca a dispersión da luz cando a Terra se coloca entre o Sol e a lúa, facendo que o satélite pareza vermello. A Fundación Abanca levou á Casa de América en Madrid a exposición Espazo e Tempo, unha oportunidade para explorar a relación entre a escultura, a pintura e a arquitectura. Inclúe obras de artistas como Chillida, Tapies ou Francisco Leiro. Despedimos a Fernando Ónega. Morreu esta tarde un dos xornalistas de maior traxectoria do noso país. Cronista da transición, autor de frases que pasaron á historia, o lugués non se apartou nunca de Galicia. Tiña 78 anos. Periodista e galego, non sei en que orde.
Así gustaba de definirse a Fernando Ónega, a quen vemos aquí recibir a medalla Castelao no ano 2001. Este emigrante pode mirar o seu pobo de Mosteiro, a súa nación de Mosteiro, a súa república de Mosteiro e a monarquía dedicou sempre tempo. El gran servicio de paralizar un golpe de Estado, nada menos. En novembro pasado falaba no Congreso polos 50 anos da monarquía. Es democracia. A transición converteuse para el nunha histórica especialidade. Chegou a director de prensa de Adolfo Suárez. Para el escribiu para pedir o voto nas eleccións de xuño de 1977 aquel célebre "Puedo prometer e prometo". Pero malia tanto Madrid nunca se apartou de Galicia. Eu comparaba esta mañá na Radio Galega a situación de agora mismo. Esta noite, ás 12:10, a Galega.gal emitirá un programa especial sobre un dos xornalistas de maior traxectoria do noso país. Eu sempre vin este balcón desde abaixo. Un documental que tamén poderemos ver aquí na Televisión de Galicia. De agora, a historia dun aventureiro multimillonario que atopou a gloria no ceo, pero tamén a morte. Steve Fossett pasaría a historia da aviación tal día como a hoxe, de 2005, por unha auténtica fazaña. Logrou dar a volta ao mundo en avión en solitario e sen escala, sen parar para repostar. Foron 67 horas seguidas, percorrendo 36.000 kilómetros a bordo dun aparato ultralixeiro deseñado precisamente para bater récords de distancias. Tivo que soportar turbulencias, problemas co combustible e temperaturas extremas en cabina, extremadamente frías, obviamente. Puxo a proba a resistencia humana e as capacidades da enxeñaría para elevar os límites da aviación moderna. Conquistou o ceo, pero nela toparía tamén a morte en 2007, só 2 anos despois da súa proeza. Desapareceu mentres pilotaba unha avioneta e ata un ano despois non se localizaron os seus restos. O accidente aínda hoxe está envolto no misterio. Feliz noite, ata mañá.